Boas estresadas, somos Antía e Alberto e volvemos un día máis ca nosa sección Non se estresen. Tras preguntarvos en Instagram sobre varios temas para gravar vídeos, saliu por abruma da maioría que queríades vídeos sobre violencia de xénero. Así que comezamos falando do perfil de maltratador. Vale, para que haya perfil de maltratador, primeiro ten que haber unha relación de parella, evidentemente, na que as dúas persoas non teñen unha relación de iguais, posto que hai unha relación de persoa a propiedade, a obxecto. Polo tanto, a persoa maltratadora cree que pode controlar a súa posesión a través de distintos tipos de violencia, xa sean física, psicológica, etc. Da igual. Por que pasan estas cousas? Bueno, decirvos que a violencia é unha conducta aprendida. Apréndese na infancia, xeralmente, a través da familia. Pero, por que é a través da familia? Porque estamos asumindo roles de xénero tradicionais que hai na nosa familia e todas as actitudes sexistas. Hai perfil de un maltratador definido? Non hai. Hai nos de diferentes etnias, religión, clase, estudios. Non hai ese pensamento que sempre houbo de que tiñe que ser sen estudios e de clase baixa, vale? Que non haxe un perfil social non quere decir que a raíz dunha serie de estudios feitos na década dos 80 non se pudera trazar un perfil psicolóxico da persoa maltratadora. Que ten unha serie de características, entre elas, que ofrece unha moi boa imaxe de portas pa fora, non? E o mítico de sempre saludaba, viese un home do máis normal, se era moi boa muller, casta lle levaba as bolsas da compra, claro, pero que de portas para fora sexa unha persona moi sociable, non quere decir que cando ten unha certa intimidade con unha persona non teña comportamentos violentos. Iso ten que quedar moi clariño. Ademais, teñen unha baixa autoestima e un forte sentimento de inferioridade, polo que tratarán de facer sentir inferiores as súas parellas para que teñan unha menor autoestima. Por outro lado, teñen unha necesidade de poder e de protagonismo moi marcada porque son personas moi autoritarias e egocéntricas. É o mítico de acabouse porque digo o punto. Non pasaron da fase egoísta dos 2-3 anos. Que llevamos a facer? Por outro lado, se as familias teñen unhos roles de xénero tradicionais moi marcados, as persoas maltratadoras tamén terán estes roles e estereotipos de xénero marcados, polo que quererán unha muller que sexa obediente e sumisa, evidentemente. Queren, basicamente, unha cenicienta cos poderes do mago de Aladín e que lles traiga a súa copita de coñac soberano, como certo anuncio dos anos 50. No quinto punto, destacar que as persoas maltratadoras teñen unha falta grande de asertividade. A asertividade é a capacidade para dar a nosa opinión respetando ao resto e sin ferir ao resto. E estas personas consideran que a súa opinión é unha verdade absoluta e impáñena como tal. En sexto lugar, os maltratadores son persoas celosas, controladoras e posesivas. Se teñen unha baixa autoestima, o que teñen é un medo a soidade e villamento. Sonamos a frase: as túas amigas caigolle mal, queren que o deixemos, ou o teu irmán, mírame mal, creo que te caigo mal. Este tipo de frases, que son moi típicas, non son máis que un exemplo do que busca o maltratador, que o illamento total da muller do seu círculo de confianza. En séptimo lugar, caracterízanse por ter unha gran inestabilidade emocional e un baixo control da ira, polo que se frustran
muy fácilmente. Ejemplos de esto, muy fácil. Enfádanse y tiran cosas o chan. O botanche esa mirada que conxela, que da un medo que flipas. Por último, as persoas maltratadoras teñen unha gran capacidade de manipulación, autoesculpación e culpa das demais persoas. Hasta que non hai unha relación íntima forte, estamos tratando coa carrapuchiña vermella. No momento en que a relación se fai máis íntima, esta carrapuchiñada vas ao lobo. Culpa a muller dos seus enfados e da súa irascibilidade. As mulleres terminan crendo que realmente son culpables da súa agresividade porque non lle tiña a cena a hora, tuvo problemas no traballo e ademais eles tamén se excusan en que beben moito no seu alcoholismo, nas drogas e en problemas de traballo. Pero iso non é certo. A muller non ten culpa de nada. Todo é culpa da persoa que maltrata, non da que é maltratada. E espero que vos gustase o vídeo de hoxe. Si tedes algunha pregunta, deixadea nos comentarios, dadle a like e suscribídevos.